O patrón maior de Rianxo reclama a Portos de Galicia que se atenda a petición da confraría de aprobar o seu proxecto de preengorde de bivalvos. Iglesias recorda que o levan solicitando dende hai 5 anos. Recentemente, Portos de Galicia autorizou a OPP Illa de Arousa a ocupación de dominio público portuario e a instalación no dique Boiante un sistema de contención de semente dentro dun proxecto experimental de preengorde de moluscos bivalvos. O patrón maior de Rianxo, Miguel Iglesias, pide que tamén se atendan as peticións que fixo a Confraría Rianxeira cun proxecto das mesmas características. Pero, bueno, nós levamos solicitando 5 anos xa ese tipo de preengorde e sempre se nos foi denegado. Queremos que se nos trate igual co resto das cofradías, porque non é normal que xa nós fai 5 anos solicitamos isto, xa fixemos o seu experimento con moi pouquiña ameixa para intentar a ver se era viable ou non era viable. Si é viable, moito máis rápido do que pensamos, nós pasamos de 5 milímetros a 15, 16 en 2 meses, así que vemos que é viable. No seu caso, faríano na zona portuaria, nunha plataforma que teñen xa na que se realiza o control do marisqueo a flote. A cal témola controlada está en zona portuaria. Pedimos que se nos trate igual co resto e a parte que, como é un punto de control autorizado pola Xunta para facer un control dos mariñeiros que non facer o control a bordo conforme non se leve nada e pesarlle e todo eso, vemos conveniente facerlle un seguro. E o seguro, se non temos un permiso para que nos dean o fondeo, non nos lo fan. Así que solicitamos tamén a Portos que teñan un pouco de man e que nos escoiten as demandas que temos e que non se tarde tanto e que outras cofradías como a nós que solicitemos eses permisos se nos denegue e outras que vayan un pouquiño máis tarde que se estean dando sin ningún problema. Polo que pide a mesma consideración e trato que se dá ao resto de depósitos, Iglesias apunta que con esta iniciativa a Confraría Rianxeira podería ter acceso a máis ameixa para os bancos marisqueiros. Eu doulle razón ao patrón maior da isla en ese aspecto, a verdade é que ten toda a razón do mundo. Hoxe en día o que é a ameixa de 16 a 17 milímetros que nos traen a nós para sementar, hoxe en día vale moito, incrementou o precio. Ti hoxe en día, a día de hoxe, ti compras cría de 2-3 milímetros para preengorde e valeche 3 ou 4 veces menos, porque aos criaderos consúmelle menos electricidade, menos fitoplancton e todo, e eles o que queren é sacar esa produción canto antes. Nós estaríamos dispostos a preengordala por ese motivo. Nós a mesma cantidad, ao mellor que comprabas 1 millón de unidades desa cría de 17, agora podemos comprar ao mellor 4 ou 5 millóns. A rendibilidade cara aos mariñeiros sería mellor e daríaselle unha axuda aos bancos para que o recurso poida desovar e medrar. Non é que se vai a vivir deso, porque estamos vendo que moita da ameixa que se está sementando non vai arriba. A ver, nós en cambio este ano vamos a sementar 30.000 euros, segundo ano que se vai sementar babosa, vamos a sementar 30.000 euros de babosa, pero estamos vendo que non está indo arriba. Pero bueno, que vai a un 20% nunha zona axuda a recuperar esa zona. E que era só ese traballo que queríamos facer e ainda estamos dispostos a querer facer de tema de preengorde, axudaría un pouco aos bancos a poder recuperalos. E os profesionais de Rianxo tamén demandan que se fagan mini hatcheries nas zonas. Porque nos planteamos unha aquí na Cofradía de Rianxo, que sería para intentar producir ese tipo de semente, e realmente dixéronos que non iban a meterse cas empresas privadas porque se encargan eles de plantear ese tipo. Eu penso que a mellor solución para intentar recuperar sería esa, facer mini hatcheries nas cofradías.